na praia como se fose no verán. Ben, imos recibir agora mesmo a José Paz, que leva máis dunha década loitando contra a distrofia muscular de cinturas e quen se está adestrando para participar nos próximos Xogos Paralímpicos. El vai vir nesta cadeira, pero pediunos que mellor recibilo así e que veña camiñando. José, vente con nós. Que tal? Que tal, José? Moi ben. E ademais penso que fixestes ben en vir camiñando hasta a cadeira porque temos moito medo, eu creo que o que descoñecemos, e temos moitas veces medo ás discapacidades porque non sabemos como xestionalas. Como tratalas? Porque eu podería pensar, se te vexo, que non és capaz de camiñar. Exactamente, vai por aí o tema. A xente ten descoñecemento, sobre todo das diferentes grados de discapacidade que hai, de enfermidades, e a miña é unha enfermidade rara, e dentro desa rareza é máis rara, porque cursa con dolor. Entón... Pero ata agora, os telespectadores que nos estaban vendo, ao principio, cando falamos contigo, dirían que non se pode mover, non pode andar. Claro. E resulta que chegas ata a cadeira andando. Entón, claro, andar podes. A pregunta é canto tempo podes aguantar de pé andando. 1000 pasos para non ter dolor. Son 400 metros, máis ou menos. A partir de aí empeza a dolor. A partir de aí empeza a incrementar a dor, sí. Eso é, entón, por eso teño unha bomba intratecal de morfina e baclofeno para ir controlando a dor do corpo. Porque falamos dunha enfermidade rara, hai moi poucos casos en España, pero dentro dos poucos casos que hai, tan só 2 ou 3 con dor. Con dor, sí. E tocouxe a ti? Tocoume a mí, o euromillón non me tocou, pero isto sí, e nacer, que tamén é unha probabilidade moi alta. Sí, señor. Porque ainda é menos probable nacer que ter a enfermidade, con a cal xa levo 2 match. Claro, pero logo, unha vez que chega a enfermidade, era o que decíamos antes, non? Cando te saudamos ao principio, hai que empezar, ou hai que aprender, mellor dito, a convivir con ela. Sí, Iso ten que ser, seguramente, bastante duro durante unha longa ou un longo percorrido de aprendizaxe constante, non? Que foi o que máis che custou ata que dixeches, a partir de agora, collo touro polos cornos e saio adiante. O que máis me costou foi cando estiven tomando fentanilo para a dor durante 8 meses. O que máis me costou foi esa etapa da miña vida, non? Que era para a dor, evidentemente, pero bueno, foi un pouco descontrolado toda esa parte, non? E despois estive en un ano sin usar a cadeira de rodas por vergoña. Por vergoña? Por vergoña, sí. Que me dis? Sí. Sí, é un medo como... É unha discapacidade que pode ter calquera persoa. O medo incapacítache. Se ti tes medo a conducir, incapacítache. Estás xerando unha discapacidade en ti mesmo polo medo. Unha vez que superas o medo é cando comenzas a pensar, a replantexarte e a dicir teño que cambiar o chip e tirar pa diante como sexa. Eu son un disfrutón da vida e a verdade é que puxéronse mediante pois moitas oportunidades que non rechacei ningunha, co cal xuntouse todo, formouse un globo e agora mesmo o punto no que estou. E de feito, decíamos antes que el agora fai charlas, incluso o seu propio fillo lle pediu que fose a dar unha charla no colexio, creo que tes club de fans. Sí, teño club de fans. Meu fillo é máis o meu sobrinho Artai. E os colegas do meu fillo do colexio. Son os que máis te levantan a paletilla. Sí, eso é alegría. Os rapaces son alegría, claro. Que maravilla. Cantas ensinanzas. Tamén te levanta moito a paletilla, falábamolo. Estáse preparando, Gallá, que vai ás Olimpiadas, as Paralimpiadas do 2028. Estáste preparando co tiro con arco. Como vas? Bueno, vamos aí empezando e dándolle... A min encántame, a verdade. A min encántame. Meu entrenador é unha persoa moi amable, moi afable. A min mólame. Pois falas do teu adestrador, temos unha sorpresa para ti. Así que abre ben os ollos. Eu non sei por onde vai entrar esta sorpresa, Coño! Un aplauso para Manolo! ¿Qué tal? Aquí estamos. Joder, Me dijeron, allí está. Allí voy yo. hai que ir, vale, ben. Que tal, Manolo? Soy adestrador del. Fui 7 años. De adiestrador llevo 56 porque soy joven. Y él estuvo conmigo 6 meses. Pero tengo que reconocer que tiene una capacidad de aprendizaje extraordinaria.
sobre todo sabiendo las condiciones que tiene que tirar, que son muy complicadas. Pero él lo consiguió. Y yo ahora mismo apuesto por él. Él está ilusionado. Yo sé que no es fácil el llegar a donde quiere llegar, pero yo creo que con el empeño que está poniendo, no dudo que va a estar allí. Ali, Los Ángeles. Sí. Nas, Los Ángeles me refiero, yo el cielo creo poco. No, refírome a Los Ángeles, de San próxima Rafael. cita as próximas Olimpiadas Sí. Paralímpicas, non? Paralímpicas. Ano 2028. Sí, señor. E ti estás convencido que sí vai estar, que nos vai Sí, representar? yo creo que ya no, pero él seguro que va a estar. El sí. Sí, tamén. E ti non, por qué? Hombre, ya no soy ningún niño y esas palizas no me las doy a menudo. Pero se Por él lo que 2028 sea, está aí pero- na porta. Ogallá, si es así, que os vexamos os dous. Manolo creo que trae algo para ti nesta caixa. Sí, bueno, para mí es entrenarme, creo que también lo va a ser para ti. Es una brevedad lo que voy a contar sobre ello. Esto fue mi última competición en la que quedé campeón gallego y abandoné el tiro con arco. Fue en el año 98. Para mí fue la despedida y yo quiero que para él sea el comienzo de una andadura. Coño, Manolo. Muchas gracias. Ay, hombre. Gracias, Manolo. Dale unha aperta, José. Que entendemos que este agasallo desta medalla é algo moi importante para ti, desprenderte dela. Qué ¿no? chulo. Sí que es importante. La verdad es que me dieron una medalla y una copa. Yo me quedé con la copa que es mejor. Pois, Ogallá, Después tengo la insignia, porque ahora mismo ya es un miembro de la Federación Gallega que se hizo en el Club de Campo de Ferrol. Sí? Perdona, en el Club Ferrol. Club de Campo. Y es la insignia de la Federación Gallega que desapareció, ya no existe. También se la quiero dar como recuerdo. Gracias. Y esto que es muy importante, para entrenar va a necesitar un mini telescopio, que también se lo facilito, para que miren las que van al 1, que la mayoría serán ellas, ¿no? Pero bueno, al 10 también irán con el tío. Pues qué bonito, Manolo. Muchas gracias, Y sobre todo este detalle, os 20.000 euros que hai aquí para viaxe tamén. Claro, corren, tamén, a parte de José, Manolo. despois de recibir todo isto, Joder. agora o resto te lo que poñer ti, amigo. Habrá que poñer algo, non? parte. Sí, algo habrá que facer. O que lle pose corazón e sorriso, que eso Eso lo é. transmites a nós e a tanta xente nas redes sociais e nas charlas que pas por aí. Nos queremos en ti, para as Paralimpiadas e para a vida en xeral. Moitísimas grazas, Manolo, moitísimas grazas, José. Un placer estar con vos, estar ao voso lado. Igual que ao voso lado tamén, pero non temos tempo para máis, Sí, Osi. señor. Con este exemplo de superación, rematamos. Claro que sí, A pero quedan voltas co agora prato. co voltas co prato. Raciñas. Ata grazas, mañá. Grazas a vos.